quero iniciar, evidentemente, con palabras de gratitude hacia a Xunta Xeral, pero especialmente hacia esta Consellería polo traballo e o esforzo que levan facendo durante moitos anos, e agora especialmente no Concello da Veiga. Debemos lembrar que temos 17 vivendas mestres rehabilitadas, que temos 2 programas de vivenda en marcha, un íntegro financiado tamén pola propia Xunta Galiza con 450.000 euros para a rehabilitación de vivendas privadas, que se van a rehabilitar outras 24 vivendas privadas, e tamén temos a colaboración da propia Xunta para infravivenda. Por tanto, concellos como o noso, que son concellos pequenos pero de gran extensión, no que hai moitos povos, en este caso 29, contar con ese tipo de axudas permitiu durante estes anos que a inversión alcance máis de 1 millón de euros neste concello. Permitiu que moita xente pudera quedarse a vivir aquí e outra moita vir para aquí. Desas 17 vivendas que temos, están todas ocupadas, excepto unha, que tamén a vamos a ver hoxe. Desas vivendas privadas que se van a rehabilitar grazas á axuda da Xunta, xa temos preto de 24, financiación 24 vivendas que probamos por barrios, e a día de hoxe xa temos a solicitude de 16-18 vivendas con expedientes completos para resolver, moitas delas xa se resolveron, moitos van a resolver de maneira inmediata, co cal entre este ano e o ano que ven vamos a votar ese orzamento que se nos deu, pero evidentemente para nós é un pulo moi importante, xente que se queda, xente que non se vai, xente que ven, e despois evidentemente un impacto económico social de gran trascendencia. Debemos pensar que non só ese 1 millón de euros, senón que tamén a aportación dos propios privados, da xente privada que rehabilita, convirte ou alcanza cerca de 1,5 millón, cerca de 2 millóns de euros en obras neste concello. Eso supón datos indiscutibles que a Xunta está traballando no que atañe o tema da vivenda desde este punto de vista do equipo do goberno e desde ese concello dunha maneira magnífica, discriminando de maneira positiva a concellos como este, dando a opción a concellos como este a ter ese patrimonio en vivenda que se non fora a súa colaboración de ninguna maneira podría ser. Creo que é o camiño correcto e que nós estamos tremendamente agradecidos. Creo que estén prácticamente, tal como decía antes, menos unha, todas as vivendas ocupadas, e que o resultado está funcionando. Tamén loitamos contra o feísmo con esas vivendas que están rehabilitadas, evidentemente non un pobo ou unha calle, como vamos a ver hoxe, que esteñan 3, 4, 5 vivendas rehabilitadas ou 3, 4, 5 vivendas caídas, o valor que teñen esas vivendas evidentemente é moi distinto. En consecuencia, nos creo que podemos seguir traballando conjuntamente, vamos a seguir facendo, vamos a seguir confiando seguro no traballo que estades a facer, e aquí tedes a vosa casa. Moitísimas gracias. Alcalde, en primeiro lugar por invitarme e por este recibimento espectacular. Gracias, alcalde, concelleiros, encantados de coñecervos. Gracias, directora territorial, tamén pola túa presencia aquí. Efectivamente, teño que decir que a Veiga é o concello referente en materia de rehabilitación de vivenda nos concellos pequeños, en materia de fomentar o asentamento de poboación no rural. Efectivamente, como ben dís, son 17 as axudas que temos concedido ao Concello da Veiga. É o Concello de Galicia con máis axudas concedidas pola Consellería de Vivenda. E iso é todo gracias ao alcalde, por suposto, un alcalde emprendedor, un alcalde que busca o beneficio deste concello. Efectivamente, ben comentadas, preto de 1 millón de euros en total das axudas concedidas, 700.000 euros en materia de rehabilitación de vivendas de titularidade municipal, vivendas que o alcalde consigue, que o alcalde rehabilita e que asenta poboación con esos alugueiros asequibles. Foi, creo que hai 4 ou 5 meses cando nos reunimos e nos coñecimos na delegación de Ourense, e a verdade xa me demostraches toda a valía que tes para este concello. Efectivamente, tamén esas axudas de infravivenda, e que dende a Xunta de Galicia
Temos claro, temos un forte compromiso coa vivenda nesta legislatura, pero temos claro que non só temos que construir vivenda de promoción pública naqueles lugares onde existe máis demanda de vivenda, que son as grandes cidades e as súas áreas de contorna, senón tamén axudar os concellos de menos población a que tamén podan promover a súa propia vivenda de promoción pública. Nese sentido, temos agora mesmo a aperturada a liña de axudas para todos os concellos de menos de 30.000 habitantes que así o desexen, que poidan solicitar estas axudas, que incrementamos a 50.000 euros por cada vivenda resultante dese inmoble. 55.000 euros está na área de Ribeira Sacra ou no Camiño de Santiago e 2.000 euros a maiores, ata 57.000 euros se estamos a falar dun área rexurbe. Temos tamén efectivamente esas axudas para infravivenda, para dotar desas condicións de habitabilidade a esas vivendas que teñen menos ou necesidade desas adecuacións. Temos tamén o Fondo de Cooperación, que agora convocaremos no vindeiro mes de abril, tamén unha nova línea de axudas deses préstamos a interés cero de volver a 8 anos, unha nova línea de axudas non só para a urbanización, senón tamén orientado á construcción da vivenda, para comprar vivenda, para comprar solares, para rentar inmobles exclusivamente destinado a esa finalidade. Concello exemplar tamén en materia de barrios, efectivamente preto de €500.000 conseguido desas axudas para a rehabilitación desos 3 barrios que ten delimitado o Concello da Veiga, que xa ten publicadas as súas bases, que xa ten solicitudes, como estás a comentar. Por lo tanto, outra vez Concello exemplar, un concello, por suposto, que temos que axudar non só en materia de vivienda, senón tamén en materia de urbanización. Alcalde conta con nós, por suposto, porque é un concello referente a seguir, para sentar fogoación, para crear fogares, que é o que queremos. E ademais, é un privilexio moi importante, que é un concello fermosísimo, cunhas vistas espectaculares, que por suposto imos fomentar desde a Xunta.